faltan? Ben, sí, van. No, pero Bueno, en principio creo que non. Non? Creo que non. Esperamos que todos vamos así, porque xa non comunicou nada, non? A mí non. A mí no correo non me nada. Hola. Confirmamos que non ven ou... Sí, penso que non. Cando non chegou é porque non vai a... Ben, empezamos. Damos comezo a sesión extraordinaria do pleno do 30 de setembro do 2024, convocado conforme o regulamento e solicitado polos membros do Grupo do Partido Popular, Jesús Reboredo González, Rebeca Codesido, Alfredo Souto, Isolina Suárez e Mari Carmen Carreira. Excusa a asistencia Rebeca Codesido. E ten a palabra o PP. Bien. Bueno, antes de nada, facer referencia, unha pequena referencia á convocatoria deste pleno. A ver, solicitamos a convocatoria deste pleno, en principio, en base tamén a algo que xa habíamos manifestado no pleno de maio, cando presentamos a moción sobre este mismo tema. Habíamos visto que si por parte da alcaldía non se volvía a situación anterior, pues que convocaríamos un extraordinario para debatir a fondo este asunto. En canto a propia convocatoria, que a lei establece que deberían celebrar o pleno nos 15 días antes siguientes á convocatoria, e para o caso de que o alcalde non convoque, hai unha convocatoria automática no 10º día, ás 12 horas do 10º día posterior. Está claro que se utilizou este tema para fijar o horario, porque o alcalde non teña que decir que o fije das 12 da mañá, porque senón non lle vemos explicación. O sea, o feito de fijar os plenos a estas horas da mañá, o único que pretende está clarísimo, a ver se, como nos pasa a nos hoxe, que un concejal non pode oír, ou que os veciños participen o menos posible. Pero, bueno, é a norma así, a norma está aí, queremos deixar de manifesto que ese tipo de convocatoria vai en contra da participación da xente, da participación dos membros da corporación. Hai xente que ten horarios laborales, por eso que lle resulta difícil estar nas convocatorias tamén. Ben, dito isto, a ver, solicitamos a convocatoria deste pleno, básicamente, vamos a hacer primeiro un poquinho de historia. Na sesión ordinaria do mes de abril, tuvemos conocimento dun decreto, unha resolución da alcaldía, pola que se abriu unha cuenta no Banco Sabadell. Concretamente, no decreto, omitía, se supoño que, por casualidade, que a oficina era en Bertamiráns. E a raíz disso nos formulamos unha pregunta no pleno dese 11 de abril e por parte do señor alcalde contestóusenos que esa apertura desa conta, ese trasvase de fondos do Concello de Touro de Bertamiráns se debía casi exclusivamente a unha cuestión de rentabilidade, porque hasta ese momento a banca non estaba pagando intereses para el tema, incluso que cobraba comisións por algunhas operacións. E bueno, o alcalde pretendeu justificar eso desa maneira. Nos en esa fecha, lógicamente, non habíamos visto todavía o expediente de contratación, non sabíamos como se había tramitado eso, ni nada. Contestando esa mesma pregunta da sesión do 11 de abril,
por parte do señor alcalde contestasenos que, bueno, que as condicións basicamente deso eran maior rentabilidade dos fondos ali, concretamente un 2,25% a partir de 1,5 millón de euros depositados, bueno, un saldo de 1,5 millón, incluso que con un manifesto error que despois puxo en evidencia a Dixan tal, ofrecía unha rentabilidade para o saldo total, para os fondos total do Concello de 95.000 euros, que por na realidad non era eso, porque, como se puxo de manifesto, pues quedarían 70 e pico mil, aplicándolle 2,25, os 3.300.000 de fondos que según a conta xeral figuraban na conta da Caixa. Nesa mesma resposta, por parte do alcalde, díxenos que desde o día 1 de abril a banca ofreceu pagar tamén, o sea, retribuir os fondos e con un 2% que entendí que con un 2% que supoñían 76.000 euros, cifra que figura además na acta da sesión. Se lle aplicamos o 2,25 aos 3.300.000 que figuran na conta xeral, salían nos 74.000 e algo, o sea, estaban feitos malos cálculos para os dous casos, pero a diferencia de retribución entre o Sabadell 2,25 e a banca 2, falamos de uns pouquiños miles de euros, moi poucos miles de euros. O sea, que pretendo con isto? Demostrar que a rentabilidade non era a finalidade, levar os cartos para a rentabilidade. Entón, a raíz desto, no pleno de maio, do 9 de maio, presentamos unha moción solicitando que se anulase esa operación, que se cerrase esa conta, que se volvese á situación anterior. Volveusenos a insistir no mesmo tipo de argumentación, que si... E máis, en esa sesión, incluso por parte do alcalde, se dixo que por parte da banca se negaban a retribuir os fondos municipales, que lle había proposto como alternativa unha prestación social, concretamente o traslado, financiar os traslados do equipo femenino de fútbol, que a banca había ofertado un alquiler simbólico polo local ese que hai detrás da oficina. Pois bueno, basicamente os razonamentos eran os mismos. Nos, precisamente o 4 de maio, uns días antes desa sesión, presentamos un recurso de reposición contra o decreto da alcaldía, por lo que se abría esa conta no Sabadell Humberto Miráns. Pensamos que ben fundamentado por nosa parte, porque se basaba en que nese contrato se había prescindido totalmente do procedimento establecido. Bueno, habíase prescindido hasta o extremo de que no expediente de contratación, que despois viñamos a consultar, non figuraba nin xustificada a necesidade da contratación, nin un informe de secretaría, nin a invitación, en teoría, cursada ao adxudicatario, que supoñemos que sería verbal, porque no expediente non figura nada. E examinado ese expediente, visto esas faltas e as carencias no expediente de contratación, e visto tamén o contrato, bueno, efectivamente, as condicións eran as que poñía o decreto, 2,25, a partir de 1,5 millón de euros, e de saldo. Pero, curiosamente, despois, mirando con máis detalle o contrato, e iso poño como muestra de hasta que punto o señor alcalde confunde os seus intereses con o Concello, figura como domicilio de comunicacións un dos domicilios do alcalde, Xesteira Val, que me sorprendeu tremendamente. A ese extremo podíamos confundir esas cousas. Bien, non sabemos se ten algo que ver que o director da oficina do Sabadell de Bertamiráns sea oriundo de Roma. Non sabemos. Imaginamos que por menos eso facilitará a comunicación. En canto ao tema da desestimación do recurso de reposición que presentamos, a ver, vou a expoñer aquí algo que é importante que sepamos a xente, sobre todo que sepan tamén os vecinos. E cando se desestima un recurso, os membros, as persoas que presentan, non teñen máis remedio, senón están de acordo con el, que acudir aos tribunales, neste caso aos tribunales de contencioso. Sobre todo cando estamos en desacuerdo coa argumentación xurídica na que se basou a desestimación do tema.
Entón, para darse preguntar, e logo, por que non van ustedes ao contencioso? Bueno, deixar claro, para que a xente non entenda por os costes, porque económicamente non nos resulta viable, non por falta de convencimiento, e creo que tampouco por falta de razón neste caso. Pero bueno, debemos saber todos que, ainda no mellor dos casos, que se gane o contencioso, e que lle carguen as costas á parte perdedora, os que impugnen o acordo, de cada 3 euros que gastan en honorarios de procuradores e abogados, recuperarían un. O sea, non pode ser que custodiar a legalidade ou os intereses da maioría lle coste carto, neste caso, aos membros da oposición. A propósito desto, trairemos a este pleno, no seu momento, unha moción precisamente para que o Ayuntamento, nos casos en que perda, asuma os costes de honorarios de procuradores e abogados. E se non perde, pois nada, porque resulta que o Ayuntamento pleitea os cartos da administración e os que non estamos de acordo para as solucións que se adoptan, temos que anticipar os nosos cartos. Anticiparlos é unha parte importante, que ya lo sei. Fago este comentario que se entenda un pouquinho, porque este tema non está no contencioso. Estudiaremos tamén se é susceptible de outro tipo de actuación judicial. Bien, desestimouse o noso recurso de reposición en base, o sea, xa digo, acabo de decir que non é aquí a nosa misión discutir os fundamentos jurídicos, básicamente porque carecemos tamén de autoridade para eso. Pero, a ver, hai cosas de todas maneiras que son chamativas. E, que a ver, que están no literal da lei e que son fáciles de entender polo común dos mortais. Vamos a ver, danse nos dous argumentos para desestimar o recurso de reposición. Un deles dícenos que a apertura da conta bancaria non ten custo algún para a entidade local, cosa que é certa, e debe terse presente o disposto no artigo 2.1 da Lei 9/2017 de 8 de noviembre de contrato do sector público, cando dispón que os contratos do sector público en consecuencia están sometidos á presente lei na forma e termos previstos na mesma, os contratos onerosos, calquera que sexa a súa naturaleza xurídica, que celebren as entidades enumeradas no artigo 3, e a continuación dice: entenderáse que un contrato ten carácter oneroso nos casos en que o contratista obteña algún tipo de beneficio económico, xa sea de forma directa ou indirecta. Sigue dicindo o razonamiento que coa apertura da conta corrente o Concello vai recibir un tipo de interese por depósito e non se dá o requisito de onerosidade. Por tanto, non sería aplicable a lei de contrato do Estado. Vamos a ver. Si dice aquí, nas líneas anteriores, que se entende por contrato de carácter oneroso nos casos en que o contratista obteña algún tipo de beneficio directo ou indirecto, creo que o razonamento está claro. O contratista, neste caso o Banco Sabadell, obtén un beneficio polo depósito dos fondos municipais nesa oficina bancaria. Entón, non se pode dicir que non se dá o requisito de onerosidade, porque sí se dá, se non son hermanitas da caridade, non nos teñemos fondos aí para facernos solamente un favor aos veciños de todo. Eso por un lado. O sea, que para mí sí que se dá claramente o requisito de onerosidade. Segundo argumento que se utiliza para desvirtuar ou desestimar ese recurso. Señalar que os contratos de conta corriente bancaria suscritos por entes e organismos entidades do sector regional e por os entes locales en particular, al estar excluídos de la lei de contratos, tienen naturaleza de contratos de servicios privados, cuya adjudicación y preparación se rige por sus normas específicas, en su defecto por la lei de contratos del Estado. Eu pregúntome cales foron as normas específicas por as que se rigeu este contrato. Creo que si non hai esas normas específicas, porque se vimos no expediente que non as hai, tendría que aplicarse, además, vido claramente o artículo 26.2 da lei, tendría que aplicarse en canto a súa preparación e adjudicación a lei de contratos do Estado. Entón, xa digo, ca pouca autoridade xurídica que temos nós para discutir ese tema, eu creo que da lectura do literal da desestimación de recursos deduces facilmente que estes argumentos non teñen un fundamento suficiente para desestimar ese recurso. Pero bueno, está desestimado, non fomos ao contencioso por os motivos que expliquei e seguiremos peleando por este tema.
Iso en canto ao tema da legalidade do acordo, do contrato levado a cabo pola alcaldía. E xa desde un punto de vista político, eu califiquei no pleno de maio isto como unha cacicada, creo que é o calificativo máis suave que lle podemos facer isto. E entendemos que políticamente non se pode, non ten presentación, o sea, non ten justificación de ningún tipo. Non ten justificación de ningún tipo. Está claro que, para nós, está claro que este contrato non ten outra explicación máis que beneficie os intereses do alcalde, porque os veciños de Toro non van a ganar nada. Ao revés, non van a ganar ni rentabilidade e algo que é máis grave. Se un día a banca se plantea cerrar a oficina de Touro, con que autoridade moral se lle vai a pedir que manteña a oficina, cando o Concello é o primeiro que retira os seus fondos da oficina de Touro. Entón, o que se pode deducir desta parte que non se saca ningún beneficio de tipo de rendimiento dos fondos é que se pode causar un prexuicio grave aos veciños de Touro se algún día, por desgracia, esperemos que non, a banca se planteara cerrar a oficina de Touro. Entón, en base a eso, na solicitud da convocatoria se figuran os motivos, pedimos, primeiro, que se anule, que se cancela a cuenta aberta no Sabadell de Berta Mirás, porque o noso xuicio non se cumpriu o procedimento, non se seguiu o procedimento establecido para a súa apertura. En segundo lugar, e xa para darlle un aire de transparencia deste tema, que por parte da alcaldía se inicia un expediente de contratación para contratar os depósitos dos fondos municipales na entidade bancaria que mellores condicións ofrezca, tendo en cuenta sempre que habrá que primar as entidades bancarias que teñen oficina aberta no Concello, porque só fastidiaría que estemos primando as de fora. E por todo iso pedimos a aprobación deste acordo e hoxe, especialmente, gustaríame que a xente, a hora de votar, teña en cuenta exactamente cales son os intereses dos veciños de Touro e cales son os intereses do señor alcalde. E con isto termino. Moi ben, gracias. Benegá, quere fazer intervención? Sí, gracias. Vamos a ver. Cando se nos traxo que este tema ao pleno, cando se nos comunicou, o decreto da alcaldía, desde o Benegá o primeiro que nos sorprendeu foi, pois, primeiro que viñera aquí o alcalde, primeiro con unhas cifras que eran falsas, para empezar. Falaba de 95 millóns por lado, 70 millóns por outro, como se acabara de descubrir a máquina de facer os cartos. De feito, nós comentamos naquele pleno, que nos parecía que non eran certas esas cifras. E, en segundo lugar, tamén o que nos chamou a atención é que viñera aquí tamén o señor alcalde como se acabara de facer a mellor xestión do mundo, porque acababa de descubrir que as entidades bancarias podían pagar por ter fondos ali. En contraposición co goberno anterior, que aí ten toda a razón, evidentemente, que a xestión era nefasta, pero evidentemente non pode servir de exemplo contrapoñer o que un fai con respecto ao que o outro facía, se o que o outro facía era manifestamente deficiente. Entón, sorprendeu-nos porque, claro, tardou un ano en descubrir que pasaron os tipos de xuro, pasaron de estar ao 0% incluso negativos ao 4,5%. Bueno, naquele momento, de feito, o tipo de xuro oficial era o 4,25%, é dicir, algo que todo o mundo sabía, que diz, agora págase polo pasivo que se ten nos bancos, pois algo que todo o mundo nas súas casas dou o mundo perfectamente, os bancos empezaron a pagar, pois o señor alcalde veo aquí como dicindo que fixeron unha xestión increíble e que gracias a eso, pois o Concello de Touro iba a ter uns fondos que hasta ese momento non tiña. E tamén nos sorprendeu moito que decidira levar as 2/3 partes dos fondos do Concello de Touro pola súa conta de risco, pero soliño, sin ninguna, sin máis, digamos, sin máis asesoría ou sin máis coñecemento ou implicación de que o mismo para unha sucursal, para unha entidade bancaria, por suposto non ten sucursal, e además para unha sucursal que ni siquiera é a máis cercana, é dicir, para unha sucursal que está en Bertamirás, como podía estar en calquera outro sitio, e nunca se nos aclarou cal é a razón pola cal se retiran esa cantidad de dinero para unha sucursal que, repito, non ten ninguna relación con este Concello, pero unha entidade que tampouco ten. E, ademais, tamén sorprende logo despois, cando nos pedimos tamén que se nos pasara o que era cales eran as condicións,
Cando despois ainda máis vemos que realmente estamos falando de que a diferencia de ter os cartos en Bertamiráns a telos en Touro son 6.000 euros. Así, do 2,25 o 2 que paga aquí esta son por 2,5 millóns de euros, son exactamente 6.000 euros. É dicir, por 6.000 euros o alcalde do Concello de Touro decidiu coller e deslocalizar para Bertamiráns, para unha entidade que non ten aquí sucursal, a cambio de recibir cero servicios, pois 2,5 millóns de euros, por esa cantidade de dinero. É dicir, ni siquiera que daquela non lle dixemos, hombre, entendemos que un concello, que é unha entidade pública, ten que velar por intereses das veciñas e dos veciños, para facer investimento público, mellorar as súas condicións de vida e non solamente deixarse levar por unhas décimas mallas arriba ou abaixo no tipo de xura, é dicir, por unhas, neste caso, miles de euros arriba ou abaixo, que ao final foron bastante menos do que nós pensábamos. Todo isto tamén nos leva a unha cuestión que é, o BNG está moi sorprendido aquí porque desde que entrou este goberno pues, decidiu cobrar casi por todo, non? Decide cobrar se fai un curso de cociña, se fai un curso de poda, se fai un verano lúdico, se fai conciliación, se fai un viaxe, incluso intentou cobrar por facer taxas administrativas, que meter pola porta de atrás, por sorte, pois, desbotouse, e incluso hasta se plantexou cobrar pola festa dos vellos, é dicir, plantexouse eso, é dicir, está intentando cobrar por todo, e logo, curiosamente, colle os cartos e os leva para Bertamiráns. É dicir, realmente é unha cousa que, e ainda presume que fixe unha xestión, vamos, moi boa, desde logo, para nós, non, todo o contrario, non acabamos de entenderlo. Logo hai outra cuestión, que é a cuestión da legalidade, non? Doutores ten a Iglesia para falar da legalidade, non sabemos que as leis son moi interpretables. Seguramente neste caso interpretable por os dous lados. É probable que sexa legal facelo como fixo o señor alcalde, é probable que veña outro interprete que non, é dicir, aquí según vai interpretar cada un pouco en interés de parte, non? Pero que si é unha cousa que é certa, non? E é a seguinte, que cando faz o lamento en exclusivo o señor alcalde, sin ter en conta o pleno, se a xestión, se a operación fora manifestamente, fora unha operación fantástica e maravillosa, o que faría sería leválo ao pleno e que aprobar ao pleno porque estaríamos todos de acordo e en aras da transparencia, en aras da democracia, sería o máis correcto. Se non o fai así, é porque é como se houbera intereses ocultos facelo, el por a súa conta de risco, sin comunicarlo, só comunicar ao pleno, unha vez pasado xa a decisión, tomada a decisión. Entón, nós temos claro que esta é unha decisión errónea, completamente errónea. E só deixamos no seu momento. Tanto nos ten a banca como a Sabadell, por desgracia. Porque as entidades sabemos como funcionan, pois, por desgracia é así, eso é certo. E tamén dixemos, hombre, que ni siquiera se tivo en conta que pois, vamos a levarlo para unha entidade de banca ética, que ten outra sección de cartos onde nós podemos ter unha pista mellor deles, ou vamos a leválo para unha entidade como Caixa Rural Galega, que é a única que ten ainda, digamos, apego á terra, non? E ten unha especie de cooperativa, non? Non, levouse dunha entidade mercantil a outra entidade mercantil. Coa diferencia de que unha entidade mercantil que ten a sucursal en Touro, por tanto, dá os servicios en Touro, e a outra non ten nada. E a máis mono como a sucursal, que, repito, non sabemos cal é a razón pola cal se leva a esa sucursal en concreto. Que non siquiera é a sucursal que está máis cercana a que Touro. Entón, nós, por todas esas razóns, é polas que creemos que, efectivamente, e por sobre todo, se falamos dunha cantidad de dinero que é niña, repito, son 6.000 euros, que, efectivamente, os fondos deben estar aquí, e estamos de acordo coa proposta que se fai, cos matices que podamos poñer, que efectivamente queremos enviar os cartos para aquí, e en todo caso, pues, abrir un procedimento para, bueno, non hai problema, se podemos obter un pouco máis de rentabilidade, eso sempre está ben. Entón, estamos de acordo ca proposta que faría, neste caso, o grupo. Moi ben, bueno, sencillo. Respecto do primeiro punto, é que sorprende o atrevemento, neste caso, empezando polo grupo propoñente da moción, en canto a que cuestiona sin ningún tipo de informe que o contradiga ou que o avale, cuestiona o procedimento no cal se contrata unha conta bancaria, procedimento no cal está avalado e refirmado por un informe do secretario interventor. Non. Está avalado. Gracias. O informe do secretario fíxose a raíz do recurso de reposición. Non pode interrumpir. Non pode interrumpir. Respondamos as cousas con claridade. Primeira chamada a orde e agradezolle que non interrumpa. Procedimento que está avalado por un informe do secretario interventor. Entonces, é atrevemento mayúsculo que sin ningún tipo de informe ni fundamentación xurídica
que o contradiga, pois traen a votación pois algo que vai en contra deses informes. Respecto ao punto 2, sencillo tamén, é dicir, os criterios de adxudicación estableceos o órgano de contratación, así de sencillo. E sorprende que alguén pretenda redefinir o que é e cal é o órgano de contratación e considere que todas as contratacións teñen que pasar polo pleno. Pero é que, non sei os anos que levan aquí a maioría, pero seguramente os que levan moitos anos lle sobren dedos dunha man para contar os procedementos que pasan polo pleno, os procedementos de contratación que pasan polo pleno. Pasa un cada 4 anos, que é o SAF. O resto corresponde ao órgano de contratación, que corresponde, neste caso, á alcaldía. A alcaldía determina os criterios, co cal o punto 2, en realidade, pode interpretarse como un rogo, que me parece, vale, un rogo a estudiar, pero é un rogo. É unha cuestión sobre a cal o pleno pode decir misa. Por lo tanto, a moción pois é sencilla de entender, sencilla de explicar. En turno de réplica, ten a palabra o PP. Vamos a ver. Vamos a ser un poquinho serios. Como dice o señor alcalde que hai un informe de Secretaría que avala ese expediente de contratación? Demuéstrame que hai un informe de Secretaría que avala ese expediente de contratación. É moi sencillo. Estuve vendo o expediente de contratación. Falta no expediente xustificación da necesidade do contrato, que é algo elemental en todos os contratos. Falta un informe de Secretaría que é determinante para decidir que procedimiento se sigue, quen é o órgano competente e que procedimiento se sigue na adjudicación. E falta tamén, curiosamente, a invitación ao adjudicatario, que tamén ten mérito. Pois o alcalde aquí nun pleno díxenos que pasaba por aquí un comercial do Sabadell e que casualmente lle había ofrecido ese tema. Hai que botarse imaginación. Eso en canto ao tema da legalidade. Para mí, o da legalidade é irrefutable. Xa dixen que nós non podemos rebatir eso porque ten que ser un xulgado do contencioso. O que diga que está equivocado. Pero vou pedir ao señor alcalde, por si ten curiosidade, para ver o noso atrevimiento hasta onde chega, subas un día con calma á plataforma de contratos do Estado, do sector público, buscas contratacións que se corresponden con ese CPV, con ese código de contrato, que é depósito de fondos municipales, e mire que procedimentos se siguen. E mire que entidades son as que siguen ese procedimento. E mire os informes de Secretaría que figuran nesos expedientes de contratación. Que, como mínimo, deberán ter a mesma autoridade, ou habrá que supoñerlla, que ten, neste caso, o secretario de todo. Entón, eu invito ao alcalde a que se baixe os informes de Secretaría, que os contraste co informe, que non se emiteu no momento da contratación, quero deixar ben clarito eso, que non se emiteu no momento da contratación, que se fixo un pouco, eso xe, poño eu nota miña, por salvar a cara ao alcalde no pleno en que trouxemos a moción. O propio alcalde reconoce que lle pideu a Secretaría un informe, claro, para tratar de justificar mínimamente siquiera o que se había feito, que é totalmente imposible. Porque non hai, desde logo, ningún tipo de contrato que se poida facer da maneira que se fixo eso. Sexa xa de procedimento aberto, sexa contrato menor, sexa o que sexa. Non é... Vamos, é elemental. En canto ao tema das competencias, señor alcalde, efectivamente, nadie discute. Nós pedimos aí que o alcalde inicie un expediente de contratación. Nadie discute as competencias da alcaldía. Pero tamén ten que ter en conta, señor alcalde, que isto que nós pretendemos é que sexa un mandato político. Inda que o alcalde actual está en minoría dentro da corporación, entendemos que sería de elemental democracia respetar un pouquinho a voluntad da maioría da corporación. Xa digo, un mandato político. Xa sabemos que non é un mandato jurídico, non é un tema administrativo. A competencia de contratar é do alcalde hasta os límites que fija a lei. Por supuesto, eso temos clarísimo e non o discutimos nunca. Pero estamos pedindo ao alcalde, se se aproba o tema, que inicie un expediente. E xa lle pedimos, a ver, xa traemos esa opción, poñemos esa opción por un tema sencillo.
para darlle unha opción ao alcalde de que non teña que desdecirse de haber aberto unha conta no Sabadell, volver para a banca que se queda a cousa aí. É para darlle unha opción, polo menos, que o saca a concurso e que justifique un pouquinho, oye, pois non sei, o afán de participación, de concurrencia, de transparencia, é para que o faga desa maneira. Que por nós, señor alcalde, sería volver a conta á banca e que seguira na banca. Porque é a única que nos está prestando servicios en Touro, é a única que mantén unha oficina aberta en Touro e é a única que poderemos pedirlle co tempo que siga mantendo unha oficina aberta en Touro. Entonces, por ese motivo, é polo que traemos ese tema. E xa lle digo, non utilizo o tema, a ver, eu, por a miña experiencia como funcionario local medio tempo, non debemos meter os secretarios nos debates políticos. E eu, lonxe da miña intención, meter os debates políticos. Pero tampouco me gusta que o alcalde, para os seus debates políticos, para sacar adiante as súas temas políticos, se apoyen nos secretarios. Os secretarios, que además fan moi ben, pero de todas formas, se levo a última coletilla dos informes de secretaría, que además é genérico, que suelen facer en todos os tempos, que é unha maneira tamén de salvar un pouquinho as responsabilidades, dicen sempre que someten o seu informe a calquer outro mellor fundamentado en dereito tal, e, además, en este caso concreto, dice o señor secretario, que o órgano competente decía. Entón, a responsabilidade exclusivamente do alcalde. E non lle salva o informe de secretaría. E xa digo, xa expliquei os motivos por que non habíamos levado isto a contencioso, que é unha pena ter que confesarlo así, pero por temas puramente económicos. Se non hubiéramos levado isto, e algúns máis, e xa sabemos, señor alcalde, que temos experiencia, porque temos un contencioso, e sabemos o que nos costa. Abogados e procuradores. E ainda no suposto que o ganemos, en costas vamos a recuperar a terceira parte do que gastamos. Lógicamente, non se nos pode pedir ese nivel de compromiso co vecindario de Touro e Carregaría neste tema. Xa digo, en algún momento traeremos ao pleno ese tema para tratar de remediar, en parte, de paliar en parte ese asunto. Con eso está aquí. Belga? Bueno, que non temos moito máis, é dicir, o que nos parece increíble é que non se entrara a debate ao fondo do asunto, non solamente que por parte do alcalde estaba, digamos, que a decisión que tomara que era plenamente legal e nada máis, pero independentemente de que nós dixemos que a legalidade é moi relativa, nós creemos que esta decisión é unha decisión nefasta para o Concello, así de simple. Por eso pedimos unha rectificación da mesma, que estamos falando de que se retiran daqui 2,5 millones de euros para unha entidade, non sabemos cal é a razón pola cal se leva para esa entidade para esa sucursal, non sei cal é a razón, non o dou explicado. Por 6.000 euros estamos falando, cando imos perder moito máis en canto a servicios, porque temos aquí unha sucursal, por eso. Entón, non se entrou no fondo desa cuestión, darse por sentado que eso, bueno, como é unha decisión do alcalde e legalmente a pode facer, hombre, pero que políticamente, para nós eso precisamente estamos no pleno para debatir políticamente, para contrastar posturas. E a nosa postura, desde logo, é clara neste aspecto. É unha decisión nefasta, que vai contra os intereses de todas as vecinas e vecinos de Touro. E é así, porque é nefasta, porque ni siquiera desde o punto de vista exclusivo da rentabilidade económica é defendible. Estamos falando de unha cantidad de dinero nimia, vale? E sin ter en conta todos os servicios que se perden, que se poden perder. É dicir, esta entidade non nos vai a dar ningún servicio. Esta sucursal. Entón, claro, se non se nos explica por que se levanta ali, por que pensa sucursal concreta, e solamente se nos dice, non, esta é unha decisión do alcalde que é legal, pois nós temos claro que non todas as decisións do alcalde que sean legales son as correctas, moito menos son as deseables e as necesarias para este Concello. Por tanto, por iso nós mantemos na nosa postura. Bueno, pues vamos a ver. Primeiramente, advertir ao portavoz do PP que é consciente das referencias ao secretario interventor e ao informe. Punto seguinte. Bueno, realmente o motivo do cabreo, porque é cabreo que ten o Partido Popular, pois bueno, que ao mellor quedaron ao desnudo respecto da xestión que se facía dos fondos, dos saldos do Concello hasta a chegada deste goberno. Ao mellor quedaron ao desnudo nesa xestión. Polo tanto, o que interesa é facer ruído, tratar de desacreditar, tratar de cuestionar informes técnicos xurídicos sin aportar outros nin outro fundamento
e por parte do BNG tamén entendémolo que o que trata é de quitar méritos a unha xestión exitosa do goberno e do alcalde. E parece increíble do xeito en que retorcen os números, porque eu non sei se... porque constame que teñen copia dos contratos e constame que teñen copia das condicións bancarias. E os datos son sencillos. Se nos vamos a un saldo medio anual de 4 millóns de euros, estamos en 3 millóns moi largos, pero redondeando, con un saldo anual de 4 millóns de euros, todo ese saldo nas condicións que hai acordadas e propostas polo Banco Sabadell, o Concello recibiría ao ano un importe de intereses que son 90.000 euros. 90.000 euros. Cas condicións pactadas con a banca, porque non é baladí, e daí é onde ven o cabreo do PP, e é onde ven o interés, neste caso do BNG, de restarlle méritos á xestión exitosa do goberno e do alcalde, é que desde o 1 de maio o Concello de Touro cobra intereses por os saldos que ten en a banca, situación que nunca se dou por parte de a banca. A banca, ao Concello de Touro, nunca lle pagou un solo céntimo polos saldos que tiña ali depositados. E nunca é nunca. Hasta a partir do 1 de abril do 2024. Bueno, pois que as condicións que propostas por a banca, o saldo de 4 millóns de euros, un saldo medio anual de 4 millóns de euros depositados en a banca, no cal temos unha franquicia de medio millón de euros, cuestión non menor que o Banco Sabadell non establece franquicia, que a franquicia de medio millón de euros resulta que os intereses que pagaría a banca son 70.000 euros ao ano. É dicir, a diferencia do interés que históricamente pagou a banca ao Concello, que foron 0 euros ano durante toda a historia da banca, pasouse a, según as condicións pactadas con a banca, o Concello recibiría, por ese saldo, redondeando 4 millóns de euros de saldo, recibiría en intereses 70.000 euros. Si eso estuvera todo depositado no Sabadell, recibiría 90.000 euros. A diferencia son 20.000 euros. E facendo as contas, 20.000 euros que recibiría do Sabadell respecto dos 70.000 de a banca é un diferencial entre os intereses que se reciben ou recibiría de estar todo o saldo no Sabadell a estar todo o saldo en a banca que as condicións da hora é un 29%. Poden retorcer as contas como queiran, pero o resultado... Eu quero facer unha matización por alusións. Non. Eu quero facer unha matización. E eu tamén por alusións. Eso que nos dices desde que o PP está mal, o tema de... Non pode interrumpir, segunda chamada a orde, non pode interrumpir. Estou pedindo o turno de palabra. Non pode interrumpir. Cuestión seguinte. Falan sempre de Bertamiráns e de... Bueno, voulle dar unha primicia tamén. Mire, a relación deste Concello con a banca, a partir dun determinado momento, cando supoño que en a banca estala o asunto, a bomba, pois a relación do Concello con a banca non é con a banca Touro. O Concello non recibeu nunca máis unha chamada nin comunicación de a banca Touro, e as condicións veñen establecidas por a banca Corporación Bancaria S.A. directamente e polo Departamento de Institucional, que supoño que estará seguramente en Betanzos. Co cal, a relación de este Concello con a banca
non é xa os pactos, os acordos, as propostas, non son de Abanca Touro. Son, xe digo, seguramente veñen de Betanzos. E respecto á oficina de referencia da entidade Sabadell, pois é que o Concello non escolleu nin escolle que oficina de referencia establece a entidade na contratación das contas. Para nada. Do mesmo xeito que o Concello non escolleu que as negociacións sean con a banca institucional e co Departamento Institucional e que apartase desas propostas a Banca Touro do mesmo xeito que non escolleu que isto se tramite directamente desde Betanzos, o Concello, o alcalde, tampouco escolleu a entidade de referencia pois que lle asinou Sabadell. Así de sencillo. E o alcalde, e o Concello, e o alcalde, dalle exactamente igual a entidade de referencia que estableza calquera entidade bancaria. Eso é así. E voulle dar unha primicia. A maior brevidade posible, este alcalde vaise poñer de novo en contacto con a banca institucional para solicitar unha nova proposta de remuneración. E se a proposta de remuneración non equipara as condicións que ahora mesmo ten establecidas co Sabadell, pois xa lle comunico que o alcalde vai mandar traspasar máis saldo de a banca a, neste caso, Sabadell. Pasamos a votar. Quero facer unha apreciación. Pasamos a votar. Non, eu quero facer unha apreciación. Só unha. Hombre, claro, porque non se pode vir aquí no último turno de réplica que ten vostede, cando nós non podemos falar, é dicir, soltar aquí todo o que lle dá a gana, porque nós non podemos rebatir. Esa é unha teoría, unha cuestión que fai vostede en todos os plenos, que de verdade, se tuvera un mínimo de decencia democrática, non o faría. Porque se tanta razón ten, deixe que falan os demais, porque quedan en evidencia os demais. É sempre fan o mesmo. Entón, só vou dicir dúas cousas. Falamos de un turno de exposición, cada un turno de réplica. É o regulamento. Non, cal é o regulamento? Porque usted, o regulamento que fai usted cada día. Pasamos a votar. Podemos ter unha réplica. Primeira chamada a orde. Votos a favor? 3, 2, 6 votos a favor. Votos en contra? 4 votos en contra. Levantamos a sesión. Alcalde, de todas maneiras, non se pode insultar a inteligencia da xente con ese último que acabas de decir. De verdade, hai que respetar minimamente a inteligencia dos veciños dese tema de que resulta que a banca institucional que non ten oficina del Touro, pero de verdade, alcalde, a ver, un mínimo de respeto, caramba. Un mínimo de respeto a inteligencia dos veciños.